Os grilos e o vento soan no campo do Castro, o terreo de xogo no que a Sociedade Deportiva Catuxa ofreceu tantas tardes de gloria aos seus seareiros. Rodeado das construcións edificadas nos últimos tempos, parece estar definitivamente condenado ao silencio. Mais, na memoria de moitas e moitos veciños do lugar, aínda resoan os berros de ánimo aos seus futbolistas, aos 11 valentes que cada domingo defendían a camiseta do seu querido Catuxa, un equipo que durante as 6 tempadas que estivo federado convertiríase nun dos grandes animadores do campeonato de Arteixo. Corrían os últimos anos 40 do século pasado, unha época na que moitos homes da contorna gañaban o seu pan nas minas de wolframio que se explotaban nos montes da Bisbarra, cando Manoliño do Querecho, Manolo Cedeira, Eduardo de Daniel e Manolo de Arturo fundaban o Relámpago da Catuxa. O fundador, mira, foi meu irmán Manolo, que lle chamaban Zarra, aquí Manolo de Arturo e Manolo do Crecho da Catuxa, que lle chamaban o Caruso, así de mal nombre. A máis Eduardo, Daniel, esos 4. E depois foron facendo a sociedade. E que non bautizou co Relámpago foi Manolo do Crecho da Catuxa. Relámpago Sociedade Deportiva. Catuxa. O equipo empezou con 4 xóvenes mozos, que era Manuel Palleiro Souto, que era Eduardo Baleiro do Pico, e que era Manolo de Arturo, e Manuel Cedeira Pose. Eses empezaron, foi o primeiro comenzo do fútbol desta zona. Se cadra, o feito de ver con frecuencia naquela altura ao Deportivo da Coruña concentrado no balneario de Arteixo, onde anos atrás, en 1945 e 1947, tamén estiveran hospedados os futbolistas da selección española e do Real Madrid por sendos partidos disputados no estadio de Riazor, puido axudar a que aquelas xentes da aldea decidiran que xa era hora de que a Catuxa tamén tivera o seu propio equipo de fútbol. Unhas xentes que vivían dun xeito que en pouco ou en nada se asemella ao de hoxe. Papá sempre comía o caldo aí fora, ou de noite, nós andábamos xogando, el sentado aí fora e xuntábamos ao mellor os viciños aí cas pistas, os camiños antes eran de toxo, claro está, estrados de toxo, e nós xogando, e temos comido o caldo o que había aí fora, máis ben caldo, porque daquela o caldo non podíamos olvidar. E pasábase moi ben, bueno, non sei, había outra unión na xente que non hai agora, reunirse os viciños, falar, tanto que se comía o mellor, si, e agora non. Antes o único que había, mira, nós íbamos cas vacas, cando éramos rapaces, e non tiñamos nin unha pelota para xogar. Xogábamos con, sabes, o que son abrótenes, que botan como unha chisma. Entón, envolvíamolas con espiñas de toxo, íbamos cosendo, e xogábamos con aquelas pelotas, aquelas cortizas. Pero eu desde nena facía pelotas de abrótena e calcetíns vellos e con o meu irmán á billarda. Nunhas horiñas que nos deixaban ir, e á billarda, eu pillaba unha chaqueta para parar as billardas como os homes. Entón, aquelo estaba moi mal visto, era macho. Non, era macho, pero eu gustaba, me facía as pelotas de abrótena. Facías de calcetíns. Gustaban. Era o deporte que había, o deporte que me gustaba. Eso a maravillarda, cando éramos chavales. Pois mira, eran 2 paus. Era un cacho de pau así. Era un cacho, así, como un dese dendo. Eran outros pequenos así. Poñelo así no campo, non te xoras. Facía así unha baixadinha, poñera a billarda, can a billarda, facía así ao pau, e se a colher ben remanjábala, e mandábala. E iso era o deporte que había antes. O que como gustaba era ese, a billarda e o fútbol. Escapábamos a xogar por aí a Loureda, o campo de tiro fora do Orbés, xogar contra o Doriña. 12, 13 anos, mas non tiña. Escapaba, iba na Rúcia e escapaba. A carretera de Loureda todo era baixo, todo era de pedra, todo era baixo. Aí vas lá ao campo de tiro. E lá, a mí mandaram-me ao Beijer buscar unha media cantra de viño, e pum, claro. E mataram o porco. E cando cheguei a casa xa eran cerca das 12 da noite.
Eu fui a xogar para o outro lado, para Loureda. A nós trouxeronnos unha vez, miña tía María, mala túa tía tamén, que viñera de Montevideo aquí, Gracias a ela, e trouxéranos uns monos, viñan metidos así nun pan, e facían así, e saltaban ao demo. Monos, eran feus como el demonio. E cando o pai da Amelia veu de Venezuela, ella trouxe así unha muñeca, caían nos ollos a todos. Nos primeiros enfrontamentos do Relámpago, uns partidos xogados nos torneos amigables que habitualmente se organizaban polas festas de verán, o once da Catuxa vestía, segundo o testimonio de Genaro Cedeira, con indumentaria azulgrana e, posteriormente, faría o propio cunhas camisetas como as que utilizaba o Deportivo da Coruña. Primeiro xogamos cas camisetas como o Barcelona, azulgranas. Despois, as segundas tomámolas como o Deportivo, blanqueazules. E despois tomámolas verdes, porque lle comprámos o vestiguario ao Rañal, cando o Rañal non continuara, compramos a roupa e botas, que fun eu o que exercía todo, comprei todo ao Rañal. Había unhas camisetas que eran color crema, e uns pantalones e tal, entraba todo mundo con eles, pero a roupa lavaba a nai de Juan, que Juan era o jefe do vestuario, e lavaba a nai de Juan, pero non sei se aquela roupa lavaba. E un día, joder, vamos a entrenar que mañán, domingo, non sei onde xogaba, non recordo. E collemos aquela roupa que estaba ali. Recordo que fui pola Santa Mariña. E bueno, fomos a entrenar, e viña de volta e tal, e a noite, vamos ao bailalañas, tal. Estaba bailando unha rapaza, non sei quen era, xa tuve que saltar por unha silveira, e tal. E que che pasa, tal? Pois non sei que me pasa, tal. Unhas ladillas criminales. E daquela, eu non sabía o que era. E vine para casa e eu morría, muchiño. Eu morría, dixe, mira, eu non sei que me pasa, e tal, non sei que me pasa. E con CTZ perfumada, non sei cantos días para quitar aquilo, e nunca máis, porque nunca máis puxen aquela, nin esa nin sin lavar. Despois, algunha vez xa traigo o pantalón para casa, porque non sabías como, aquela xente como lavaba a roupa. Iba por río, lavaba a roupa, aquela xa non a lavaban, me parece. Bueno, foi tremendo aquilo, pasei un fatal. Non había lavadora, pero había unha muller que lavaba a roupa. Chamabanlle Dolores do Relón. E aí se lavabanlle a roupa, que era a nai de Juan, a máis de Pepe. E despois, últimamente, quen lavaba a roupa era en par descansa Aurora. Ao non contar a entidade cun terreo de xogo propio na aldea, aqueles primeiros enfrontamentos xogados polo Relámpago disputaríanse no campo da Choca de Lañas, aonde os futbolistas chegaban tras atravesar a pé os carreiros do Monte da Angra, onde hoxe está o repetidor de Barrañán, e tamén en Arteixo, nun solicitado campo do balneario que non tardaría en empezar a ser sepultado polo cemento e polo asfalto. Os máis dos partidos xogábamos na Choca, no campo do Lañas. E logo despois íbamos xogar afora onde había campos. Había o campo do Grisar de Loureda que ainda o campanal non asistía, que tiña no campo detrás da iglesia. Era o Grisario. E depois íbamos ao Seiro, que tiña o campo ali onde o cementario, ou íbamos a Meicendi, que tiña no campo ali no alto aquel que era un monte, un bosque tamén. E o Lañas tiña na Choca. E depois íbamos a Barrañán, onde moito xogamos. Foi no campo do tío Lajo de Chamín, onde está o Xuquinito e todo aquele obrado. Eu ali xa debutei con 14 a 15 anos, pero quen me dera como daquela. É daquela agilidade que eu tiña driblando, eu andaba de lateral hasta o extremo, andaba ao campo como aquel que tiña o Madrid. De xogar a Callón, de xogar a Peixaco, de xogar a Laracha, de xogar Carballo, de xogar Finisterre, o lunes de Pascua, sí. Fomos 4 anos, todos os anos íbamos a xogar alá, mas quedábamos para o baile, para a festa, bueno, todo por Lañas, Larín, Loureda, Meicende, Oseiro. Xogaba Janaro, xogaba, bueno, Antonio xa era en Pumbar, xogaba Liceu de Cambón, xogaba Dalmacio, pois o Liceu fora para Ponunqueira, e xogaba Xanete, xogaba Chuco, Moreno, xogaba o Brijo, de Figueroa, Manolo Modesto, o Brijo. O Relámpago, eu conocía a xente casi toda, porque toda era moi cercana a este, como non podía ser de outra forma, daqui. Hermanos Seijas, Pepe, José, e máis Eduardo, os hermanos Cambón, Eliseo e Dalmacio, que, bueno, son máis xóvenes,
E había os hermanos Campos, un era porteiro e outro medio centro, e bueno, Ricardo da Tenda, que vive na Coruña, Mino do Caseiro, que se marchou para Venezuela. Ese eran os xogadores que máis eu recordo xogando aquí, e eran de aquí, no Relámpago da Catuxa. Antes disso, nós era un equipo, unha peña, era o Relámpago. Eu era socio do Relámpago, pagaba, non sei se eran 2 ou 3 pesetas ao mes. E despois ainda fui un comprador do Relámpago. Nos primeiros anos 50, os dirixentes da entidade arrendarían o campo do Castro, un escenario onde o Relámpago empezaría a escribir con letras de ouro a súa historia, inaugurando o novo terreo de xogo cun partido contra o Sporting Uxes. Eu acórdome, era moi neno, acórdome que arrancaron o toxo, os cepos do toxo, para poder xogar. E o campo era pequeno, era unha parcela moi limitada, pero bueno, por algo había que empezar. Arrendaron ese terreo, e despois, a corto plazo, foron a directiva, foi traballando, hasta alquilar outras parcelas pegadas para facer un campo máis grande. Aí estaba o campo de fútbol, máis ou menos a 300 metros da cartera xeral que vai a Caión. O campo era un monte, e tivemos que cortarlle o toxo, cavarlle os cepos, e depois adaptamos, e depois prolongámoslo ainda 2 veces, que lle arrendamos unha parcela aquí ao Listero, a máis aos de Mónica, cando nos federamos. Pero xa foi no 64, Pero desde os 50, o campo era moi pequeno. Este era dominado polo campo dos Castros, da Catuxa, porque levaba o nombre de aí do río e da fonte. Que eu viñen para a casa no ano 50, tiña 2 anos e medio. Non era o que foi despois o campo, era un campo pequeno, pero bueno, para xogar por aí nos equipos pequenos e tal, pois valía, non? O campo, pois mira, estaba detrás daqueles 4 chalés que hai ali. Diante da miña casa, claro. Pero o primeiro campo, eu non sei como collían 22 xogadores ali, non entendo, Entón, eu recórdame deses partidos así que, desa xente, que xogaba, recórdame deste Moreno e de toda esta xente maior que xogaban ali. De xogar ao campo íbamos toda, non había outra cousa. Pola semana xogabas no campo de Peruqueira. Eu iba á escola e xogaba ali. E o domingo, o sábado, ibas para aí. Bueno, o sábado non, o domingo. Pola tarde estaba aí. Xuntámonos 40 ou 50 nese campo a xogar aí. E xogábamos, tipo, cando xogabas os xogabas a billarda, ou algo que houbera por así, por ali, Bueno, non era dos máis malos. Era costento tamén. Un pouquinho costento para baixo. Tiña o malo que tiña era que nacía agua na portería de arriba. No verano estaba, xogábase ben nel, pero na liga era no inverno. O balón ali non botaba ben tampouco. Cando ibas pasabas por ali, máis o que menos apartabas xa para que non ir por ali. O campo non estaba ben, non estaba cuidado. Estaba aí. Porque non había que non cuidar, era normal. O primeiro partido xogámoslo aquí co Uxes, cando estrenamos o campo no 50. E ganamos nós 6-0, xogando que éramos medio rapaz, daquela tiña 14 anos. Tamén, naquela altura, os emigrantes Manolo de Zas e o americano Dalo Lecha donarían unha copa ao equipo, coa que se organizaría o denominado Trofeo de Emigración, convidando, para a súa disputa, a un recén fundado Atlético Arteixo. O trofeo, tras vencer aos de Candame por 2-0 con 2 tantos obra de Ricardo da Tenda, sería o primeiro que albergarían as vitrinas que o Relámpago tiña na taberna de Xaquín, a sede social da entidade e lugar onde estaban os vestiarios. O bar Xaquín estaba ali na porta de atrás, abaixo dali. E despois podías entrar para as casetas dos vestuarios pola porta que tiñan para atrás. Polo bar. Polo bar, ou ben dar a volta por aquí. Por 2 sitios podías entrar, vai salir. E collías por aí arriba, polo camiño, por un carreiro, para arriba, e ibas andando para o campo. E de volta, cando terminabas, viñas de volta, e moitos xa nos tirábamos aí no río, para lavarnos. Non, auga aí había, porque estaba o pozo. Bueno, pero aí moitos tamén xa nos tirábamos aí,
descalzábamos aí, e víamos descalzos, e xábamos aí. A máis beber na fonte. Pero non había agua quente, era toda agua. Auga quente antes non. O local social tiñámoslo no bar de Xaquín, non? Ali ao lado, para a parte de atrás. E claro, ali era para vestirse os equipos, a máis o árbitro. Despois as reunións que había eran todas no bar. Se portou tan ben con nosotros, porque, bueno, tiña un negocio, e nos fixo o vestuario para o equipo visitante, para o local, e outro para o árbitro. A ducha sí que había, pero a agua estaba fría. Cando xogábamos de inverno, iso era terrible, era terrible. O bar estaba pegado á carretera de Callón, o sea que había que vir andando desde o campo de fútbol por un sendero, e había que vir a ducharse aos vestuarios que estaban pegados ao bar. Depois cambiamos, ao final fui arriba, pero o primeiro era abaixo, se cambiamos abaixo. Arriba na casa de Pepe, do irmão de Xaquín. E depois puxaron o bar, e por outra puxáramos os vestuarios. E polo local tiñamos todo na casa de Xaquín, na casa de Pepe. Daquela ainda era na casa velha de Xaquín, a tenda. E ali nos vestiábamos embaixo, ainda nos lavábamos aí no río, que había un río aí, que non había duchas como agora. E na vosa casa, ou sea, na vosa tamén nos temos bañados, andábamos a baldes de auga do pozo. O vestuario estaba ben, dentro do que había naquele momento, había o do árbitro, que o árbitro iba desde ali, claro. E había o equipo, o forasteiro, malo noso. A agua fría. Aquilo, como, bueno, aquí este campo non me embarraba, pero como se embarrabas morrías, porque eu teño xogado en campos embarrados, home, en Loureda ibas a bañar ao río, no campo do Batín. Pero aquí non, pero a agua fría, iso no inverno, tela, Eu non sei como aguantábamos aquelas... O que pasa que despois, no bar, a xente que, eles, os directivos, entón a xente era moi comedida, sempre que salimos dali, sempre teñan algo para rearnos por ali, non? Para tomar, por aí, así. En ese aspecto, moi boa xente. Os directivos do Catuxa, moi bons, Tivemos moitos anos aí, vestuario. Pepe foi un tipo que nos serviu moi ben aí, sempre. Todo o que quixéramos aí, guardábamos a roupa arriba, tiñamos todo aí, sí, moi ben. Sí. Non dá para telo. Ali tiña o bar Xaquín, cambiámonos e subíamos a pé para arriba. E cando acababa, viñamos para baixo e cambiámonos a baixo ali nos vestuarios, e tomábamos ali as nosas cousas no bar de Xaquín, ali nos vestuarios. Pero os vestuarios con ladrillo e todo, que non eran de tablas de confrado. Tiña Xaquín ali uns vestuarios, ou, bueno, Pepe máis Aurora. Cando xa puxeran un bar, que era o bar de Xaquín, lle chamaban, pois, como por aquí, a maioría dos que vivíamos aquí non había televisión, íbamos a ver a tele ali, aos domingos, era outro punto de reunión tamén que tiñamos. A parte das reunións dos nenos, había os maiores, había un cuarto onde incluso se querías comer algo, che facían algo tamén de comer, que vías ali xente que ao mellor durante a semana nunca te encontrabas con ela. Ali sí. A afición polo fútbol na Catuxa iría medrando como a espuma, moi especialmente a partir do 2 de xullo de 1961, que foi cando se xogou a primeira xornada do chamado Torneo de Preparación, un campeonato semellante ás actuais ligas de peñas que se organizara co fin de facer unha competición federada na seguinte tempada. Atlético Arteixo, Laracha, Oseiro, Paiosaco, Pastoriza, Peñarol de Lañas, Sporting Meicende e o propio Relámpago serían os 8 participantes neste torneo de preparación, campeonato no que o papel do 11 da Catuxa sería excelente, ocupando finalmente o cuarto posto da táboa clasificatoria tras acadar resultados históricos dos que aínda se falan na aldea de cando en vez. Resultados como as vitorias nos campos do Laracha e do Atlético Arteixo ou as rexistradas no seu feudo local ante o Sporting Meicende, o Pastoriza e o Laracha. Pois recordo de que, bueno, fora campeón o Paiosaco e nós creo que quedamos de terceiros ou cuartos. Quedaron o Oseiro, estaba o Oseiro malo o Paiosaco. E despois o Oseiro non quixo apelar nada e foi campeón o Paiosaco, do torneo de preparación. Case todos éramos daqui, da Catuxa. Tal había un de Meicende e outro de Viardrís, ou dous de Viardrís. Fernando máis o Mosquera, me parece que era. Cando nós jogamos no torneo de preparación, e ti que terías daquela... Terías 15 anos, eu 17. Ainda sigue sendo algo, pero dese momento era todo. Pero non solamente para mí, casi para toda a xuventude, porque era o deporte extra, era o deporte de máis
ainda sigue sendo, pero con menos influencia. Antes teríamos un 98% de xuventude. Eso era algo impresionante. Aquí con 130 ou 140 casas, porque os núcleos están agrupados, aunque agora están case agrupados, antes non estaban tanto. Empezaba en Figueiroa, a Catuxa, que era o centro, a Pedreira, Baer e Suso. En cada casa, onde había un rapaz, aí había un xogador de fútbol. Ai, pero había moita afición. Fíjate se había afición, quererlle a isto, ao deporte, que eu desde a Grela a Carballo, e como a mí, todos. No había otras actividades en las que participar. Y la gente, pues, muy aficionada. Eso fue fundamental, porque en aquella época no había campos de fútbol, había campos de tierra, no había otra cosa. Pero por eso el fútbol hoy en día es más técnico y realmente más bonito, aunque aquel era más enérgico, más de lucha. Y bueno, esto realmente es la diferencia que hay entre una época y outra. Rematado o torneo de preparación, que disputaría a súa derradeira xornada o 8 de outubro de 1961, no verán do ano seguinte, en 1962, Atlético Arteixo, Campanal de Loureda, Paiosaco e Sporting Uxes disputaban a primeira liga federada da zona, campeonato que gañarían os da feira. No verán do 63, os mesmos 4 equipos xogarían a segunda edición da chamada Liga de Arteixo, competición que volvería a gañar o Paiosaco. Un novo equipo, o Pastoriza, entraba a formar parte do torneo ligueiro do ano 1964, sendo precisamente o seu santuario os que levantarían o título de campeón. Estamos xa en 1965, o ano do debut no fútbol federado da Sociedade Deportiva Catuxa, que deixara de chamarse Relámpago porque había outro equipo co mesmo nome en Elviña. Porque había o Relámpago de Elviña, e ojo, houve que cambiar o nombre e puxámoslle Catuxa Sociedade Deportiva. Pero despois integraron na federación, que eu despois fui un delegado de federación e delegado de campo cando nos federamos, con Varela, que entrou de entrenador. Antes do Catuxa aquí era o Relámpago, pero como había dos relámpagos, había o Relámpago de Elviña, da Coruña, e o Relámpago de aquí de Arteixo. Entonces, aí xuntaron os presidentes. Porque o máis antigo era o da E como era máis antigo o Relámpago de Elviña, pois, entonces chegaron a un acuerdo e cambiaron o Relámpago de Elviña quedou, como era máis antigo, e aquí, pois, como era a Catuxa, puxeron o nome de Catuja. A parte dos 5 que xa viñan participando na competición, 7 novos equipos incorporaríanse nese ano de 1965 á Liga de Arteixo. Larín, Oseiro, Penauqueira, que participara varios anos no Campeonato das Mariñas, Peñarol de Lañas, Sporting Meicende, Suevos e o propio Catuxa, que debutaba na competición ligueira empatando a un gol no campo do Castro ante o Campanal de Loureda. Por aqueles días, Luís Camaño, máis coñecido por Luís do Rilón, era o presidente da entidade e o adestrador José Varela, antigo xogador do Fabril, que compartira vestiario co lendario Luís Suárez, encargábase de dirixir ao equipo. Quen máis relanzou o equipo, eso sí que foi o que batiu aquí o récord, diría, pois, 30 anos de presidente, bueno, case toda a vida, que era Luís Camaño Sánchez, conocido por Luís do Rilón. Daqueles tempos, aí, por estou falando de cando eu tiña 20 anos, había un que chama Luís do Rilón, era o presidente, e dicía meu pai, leva máis anos no poder Luís do Rilón que a Franco. Varela aquí foi un famoso entrenador, que había pasado pola terceira división xogando. Estuve jugando en el equipo Penauqueira, aquí en Arteixo. Jugué con Arsenio, con algunos jugadores más de aquí muy conocidos. Y luego, pues en el Fabril, pues ya me consolidé un poco más, ya tuve gran experiencia, tuve grandes entrenadores. Allí tuve a Neira, que fue un gran entrenador, tuve a Eduardo Toba, que fue seleccionador nacional, que fue entrenador también del Fabril, que nos entrenó en La Coruña. Con Luis Suárez, pues he disfrutado en su compañía cuando yo jugaba en el Fabril, en aficionados. Él vino a reforzar al Fabril y fuimos compañeros en el mismo equipo jugando el campeonato gallego de aficionados, consiguiendo el título y el ascenso a la tercera división.
E daquela, Varela foi un tipo moi ben, e comigo, con toda a xente, portábase perfectamente. Eu, con el tiña, aparte de que non xogaba, pero era un tío que eu tiña moito cariño, era un tío moi bo comigo, foi moi bo comigo e tal. Cunha plantilla integrada por boa parte dos mozos da aldea e reforzada con varios futbolistas do Portazgo, de Caión, e ata cun porteiro asturiano que naquela hora residía en Arteixo, o Catuxa finalizaría aquel torneo ligueiro de 1965 na terceira posición da táboa clasificatoria, cos mesmos puntos que o subcampeón, o Pastoriza, e a 4 do Paiosaco, que conquistaba a súa terceira liga en 4 anos. Da liga quedámos terceiros a puntos iguais co Pastoriza, e campeón fora o Paiosaco. Eu desacordo ben. Ese foi o primeiro ano que se fedrou o Catuxa. Estoy encantado con los jugadores que he tenido allí a mi cargo. Han sido todos estupendos, llamémosle aprendices de las tácticas y de las técnicas y de la educación deportiva, porque han sido todos unos verdaderos semiprofesionales. Había un do Portago que chamabanlle Pelé, que eran varios, xente que viñera para aí, un porteiro que andaba cun camión, e quedouse aquí en Arteixa parada, estaba de porteiro. A 3 chicos de La Coruña, de la zona del Portazgo, y dijo que bueno, que tenían interés en venir. Yo les dije que bien, vale, de acuerdo, pues que vengan a probar, a ver y tal. Vinieron y en el primer partido, pues ya dije que sí, que los fichara, que para mí eran estupendos, que eran muy buenos. Nós tuvemos xogadores do Portazgo, que mandaban un taxi por eles, ou iba con algún que tuvera coche, pero normalmente case iban por eles en taxi. Xogaron de Caión, xogou Collazo, e despois, bueno, de Pastoriza, de Villarrodrís, por aí. Aquí da Catuxa, pouco xogábamos, Todo Dios que viña a xogar aquí a Catuxa sempre se tratou moi ben, e eles ainda hoxe siguen vindo a Catuxa. Que che parece? Tal como Mirás, que era de Loureda e agora está casado en Peixaco. Ese, onde o encontras, falache sempre do Catuxa. E di que a xente como a da Catuxa, que non encontrou en ningún lado. Nadie tiña un coche. Eso era un problema tremendo, tremendo. Había xente que tiña que, polos propios medios, tiña que vir a xogar, porque non tiñas, ou no trolebús, ou non había, eran aqueles tempos que había, claro, e a xente viña, a xente viña. Desde Caión, por ejemplo, han venido 3 o 4 jugadores, de La Coruña han venido otros 3, y se ha creado una gran familia dentro del club. Esta ha sido la base más importante, porque todos han tenido un gran interés en sobresalir. Las victorias pues eran celebradas con gran júbilo y dentro de eso pues la afición participaba con ellos. Unha vez co Peixaco aquí, que estábamos a unos, me parece, unha cousa así, empatados. E apretábanos e tal. Eu estaba atorrellado, quixen rematar, para onde tiña que rematar, rematei para a portería, marquei un golazo esquinado terrible. Quedei enjafado aí terrible. Y los jugadores, pues en principio, hablábamos un poco, nos animábamos, psicológicamente yo procuraba trabajarlos un poco. Les decía que bueno, que eran muy buenos, que no tenían sentirse inferiores a los otros que venían porque eran equipos ya bastante consagrados y que nosotros estábamos empezando, pero bueno, ellos se creaban y lo creían y salían al campo y lo daban todo. Eu quero recordarvos que iso tamén era unha riqueza, que daquela cine de Arteixo tiña unha audiencia, era terrible. E cando xogábamos o fútbol e íbamos para o cine e aí se xuntaban casi os xogadores de todos os equipos a comentar como xogastes, como ganastes, porque perdestes, porque tal, como vos foi, iso era unha riqueza impresionante. Íbamos para o bar Dioniso, e ali nos enchíamos de calamares, de pulpo, salíamos no descanso do cine e volvíamoslo a comentar. E logo, porque non ganastes, e logo, como vos foi, é que foi o árbitro que nos roubou o partido, pois o porteiro que tuvo unha mala actuación, sempre se comentaba.
los sábados, los domingos, en que no había partidos, no había competición, pues celebrábamos entrenamientos. Hacíamos un poco físico, luego hacíamos un poco de colocación en el campo, algo de tácticas, preparación de los porteros, situación de los defensas, la presión que había que ejercer en el campo a los jugadores y ante todo pues la obediencia y todo lo que fuera sociable entre los jugadores. Rematada a competición ligueira e dada a gran cantidade de equipos que había na zona, a Federación Galega determinaría, por primeira e única vez na historia, a organización da Copa de Arteixo, torneo no que o Catuxa iría eliminando sucesivamente ao Pastoriza na primeira ronda, ao Peñarol de Lañas en cuartos de final e ao Larín en semifinais antes de enfrontarse ao Oseiro na final, que se disputaría o mércores 11 de agosto de 1965 nun ateigado campo da Granxa da Coruña. Cun 11 formado por Suso, Emilio, Marcelino, Antonio, Chucho, Rizo, Domingo, Fernando, Machelas, Raúl e Pelé, o Catuxa gañaría aquel partido por 2-0 con goles de Fernando e Marcelino, conseguindo deste xeito o seu primeiro título oficial. A única copa que se xogou, que era a Liga Arteixana, porque a Liga Arteixana estaba composto por Arteixo e Laracha, non nos olvidemos. 17, 18 anos devíamos ter ben, porque non chegaría a ele, non chegaría a ele, non. Eu sei que fora ao campo da Granxa, se xogara o de Callón, ese que digo do Callón, xogara de Villarrodís o Fernando Villarrodís, o Rubio de Villarrodís, o que ten casado en Callón, ese daquela xogaba Xenete, xogaba Moreno, os partidos xogaba un que había que era un camionero, aí na casa de Pistón, que era asturiano. Chamámenlle el... non sei, era Pepe, me parece. E xogaran contra o Oseiro. Ganaran, creo que fora 2-0, me parece. E primeiro, un partido anteriormente, tamén xogaran ali, foron contra o Peñarol de Lañas. E tamén ganaran, tamén o Peñarol. Creo que marcara o Josalir, me parece, o Callón, non sei que fora outro, me parece. E xogaban daquela, xogaban os do Portajo. Había, creo que eran 3 ou 4 do Portajo, xogaban aquí no Catuxa. E tamén se xogaran na Granxa. Na Copa, ou sea que é o torneo da zona de Arteixo, e ganamos nós ao Oseiro na Granja, no campo baixo da Granja. 2-0, esa acordo ben. O primeiro que eliminamos foi ao Pastoriza. E despois eliminamos ao Peñarol, que ainda se nos fixo imposible, porque aquí na Catuxa ganaron eles 2-1, o Peñarol. E despois, en Lañas ganamos nós tamén 2-1, o día da festa de Lañas. E tivemos que ir á Granja a xogar o desempate, e ali ganamos nós 2-1. E despois xogamos a outra eliminatoria co Larín. Ao Larín xa ganamos aquí, creo, 4-0, e despois tiña o campo lá arriba da capilla, non sei que. E ali ganamos 5-0, tiñamos moito máis equipo que eles. E despois xogamos a final co Oseiro. E o Oseiro eliminara, creo que foi o que eliminara o Peixaco. E foi cando ganámonos a Copa na Granja. Zona del Viña, ou Continente, ou por ali estaba o campo. Que ainda era todo de gravilla como este. O campo era largo, era todo de gravilla. A festa fixémola na de Xaquín, porque daquela non había outro bar aquí. Han hecho unos grandes partidos, se ha jugado una gran final con una asistencia de mucho público celebrada en La Coruña, en el campo de la Granja. Y bueno, fue un gran éxito para el pueblo, hubo una gran alegría y yo lo celebré con todos ellos. Foi algo moi emocionante, porque non se lembraba aquí, ademais o Catuxa pois era un equipo, non sei os anos que levaría fundado, pero que ganara esa Copa. 3 novos equipos incorporábanse en 1966 ao Campeonato de Liga Zona de Arteixo, o Atlético Vilarrodís, o Clube do Mar de Caión e o Laracha. Coa inscripción do Vilarrodís, Arteixo convertíase no Concello de España, exceptuando as capitais de provincia, que máis equipos federados tiñan aquel entón, sumando ata un total de 12. Aqueles eran días nos que o Catuxa incrementaría notablemente a súa masa social, feito que axudaba, coas cotas que pagaban mensual ou anualmente os seus socios e socias, a cubrir os gastos da entidade, que tamén se financiaba coas recadacións que se facían nos partidos que o clube disputaba como local. Cousas así que se facían aquí, que era unha pasada o que facían aquí. E depois a xente coloraba moitísimo aquí, o equipo.
No, home, na temporada 65-66 tiña 120 socios, o Catuxa. E había xente que pagaba 200 pelas, naqueles tempos. Despois había os de 5 pesetas ao mes, había os que daban 100. Non tiñas unha... Porque, claro, había xente que non podía pagar. Había xente que pagaba 3 pesetas, ou mellor ao mes, ou por aí. Pero xa che digo, 120 socios, había. O club, pois, a través dos socios non había outra cousa. E despois, as directivas, pois, cando facían festa non chegaban os cartos, pois, repartíanse, iban as cotis. Se non chegaban os cartos, poñían. Cando se facían festa era así. Antes que se cobraba só no campo, para entrar para dentro do campo. A xente non entraba gratis no campo, había que pagar unha entrada, hai un recibo. 3 pesos ou 5, unha cosa que chegou a pagar. Claro, xa era para o club. Facía falta para comprar cousas, para comprar botas, para comprar todo. Mais, a pesar da boa marcha económica da entidade, o equipamento dos seus xogadores era outro cantar, especialmente as botas, que en pouco ou nada se asemellaban ás que utilizaban os seus ídolos, uns futbolistas profesionais que, curiosamente, tamén se podían ver con certa frecuencia na grande pantalla ao participar, naquela época, en longametraxes ambientadas no mundo do fútbol. Daquela non era como agora, que agora compran as botas aos rapaces, daquela eran do club. Entonces, un día xogabas con unhas, outro día xogabas con... A que collías? O sea, ti ibas a coller a mellor, e o outro tiña que joderse. Despois, sí, despois ao final, cada un levaba as súas botas para a casa, levaba, se as rompía, levaba ao zapateiro, entendes? Pero ao principio, corría o club con todo. O que chamaban Pataca, o tío dese que tiña o bar ali abaixo, o uruguaxo, que xe digo ali, e son unha vez xogando un partido contra o Pastoriza. Fixo os tocos o toqueiro de Lañas, con pau e partía unhas botas de verdade. Joder, pero... metíalle la plantilla, barríalle los pesos de... Barríalle los pesos... Joder, pero este tipo con que xoga, xogaba con tocos, meu. E daba yo o balón, era un balón da Malloa, e daba yo de punteiro ao balón, aquilo era como, parecía un misil o balón, Pero claro, naqueles campos eran partidos que se empataban 8, se empataban a 7, se empataban a 6, unha cousa tremenda, Chegábamos ao vestuario e claro, había ao principio, últimamente, había un baúl de mimbre. E iso, entonces iba a roupa e eso, e despois as botas iban nun saco. E chegaban ao vestuario e vaciábase o que é o saco e despois cada un collía o que lle parecía. As botas moitas sin tacos, que ao mellor quería frenar, se iba as partidas en patins, partidas que iba, bueno... Espinilleras eu xa non usei espinilleras nunca. Porque xa non sabía. Medias rotas, os calcetins. É o que había, Pero daquela... Entendes? Ás veces o couso do taco ainda te lastimaba por debaixo. E as puntas, que moitas botas tiñan puntas que poñeras en entrabas, poñes un calcetín e unha media por riba, e poñeras as botas, pero ao mellor levabas un pouco andando xogando con elas, sentías pinchazos, e que pasa aquí, e que eran puntas. Botas do taco daquela aquí non había. Bueno, sí, hombre, eso é o que pasaba, pero a nós eso non nos importaba. Nós queríamos echar o domingo para ir para... Anque ser descalzo. É casi non sei, eu te digo, eu casi non comía xa para... porque era a diversión que tiñamos. Aquela competición ligueira do ano 1966, que celebraría a súa última xornada na mesma fin de semana que a Inglaterra de Bobby Charlton gañaba o Mundial celebrado nas Illas Británicas, chegaría ao seu fin co Penouqueira e o Catuxa empatados a 41 puntos no máis alto da táboa clasificatoria, máis, iso sí, con 2 partidos que foran aprazados unhas semanas antes pendentes da súa disputa. O Penouqueira Meicende, que, cun empate a un gol no marcador, fora suspendido no minuto 35 tras unha liorta na que o árbitro que expulsara a 3 xogadores dos da Refinería, e o Catuxa Peñarol, que non se podera xogar por incomparecencia do colexiado. O noso rival era o Penouqueira. O Atlético daquela non tiña equipo ningún. Eu non sei se aquí creo que lle metamos 4-0, e no campo dos Cabalos tamén 4-5-0. O Atlético daquela non tiña nada. Foi progresando despois que é o único equipo que hai federado, o Atlético. Pero cando nós xogamos, o Atlético non tiña... O noso rival era o Penouqueira. Era unha lucha constante e vivíamos pendiente domingo a domingo, que é cando se xogaba o partido, a ver se pinchaba o equipo contrario
tipo Madrid-Barcelona, con temor de uns e outros. Aquí no campo do Catuxa éramos moi fuertes, porque tiñamos o campo moi estudiado, entonces mandábamos pelotas largas e tiñamos delanteros hábiles, rematadores, e unha media moi fuerte, moi corpulenta, no cual se sentaba no medio do campo e veña, e veña, e veña, e veña, e o Catuxa era difícil que perdera neste campo. Era moi difícil. O segundo ano, cando fechou de porteiro, o final Chucho, e estuveu para aquí tamén para o Catuxa. A Liga empezara no mes de noviembro ou diciembre. Hasta me parece que o Penouqueira creo que quedou con un punto solo por riba de nós. Acordo-me deso do Penouqueira, que ainda xogaba o José Ramón, Chapita, o Miaxo, Julito, e tiveron no campo ali en Fornos, que é onde está agora máis ou menos a Fripesca ou por ali era. E xogamos ali, sí, tamén. Curiosamente, esos dous encontros tiñan que decidir o campeón do torneo. O Catuxa, se quería levar o título para as súas vitrinas, estaba obrigado a gañar o seu partido e agardar unha milagre no campo do balneario, xa que o Sporting Meicende, que tería que xogar os 55 minutos que faltaban con só 8 futbolistas, non o tiña moi doado para botarles unha man. Como era de agardar, esa axuda divina non se produciría, xa que o Penouqueira, con moitos máis apuros os previstos, sería quen de gañar finalmente aquel partido por 2-1 e, por riba, o Catuxa Peñarol remataría cun sorprendente 0-2 a favor dos de Lañas. Competíamos moi ben, había tensión, rivalidade. Aquí o Catuxa tiña moita rivalidade como non iba a ser de outra forma, co Penouqueira. Co Atlético menos, porque o Atlético non tiña tanto equipo, tanta potencia, pero o Penouqueira sí que tiña equipo. Era unha afición terrible. Cando íamos a xogar a campos, cando onde había máis tensión, máis lucha, que era entre o máis rivalidade, así, entre que era o Penouqueira, a Penouqueira aquí non, pero a Callón, que tamén había moita rivalidade, aí sí que íbamos dos ónibus. O sea que aí era o momento para que se querían atracar nas casas, quedaban vacías. Eso sí que era verdade. E o que nos transportaba era a empresa O Rápido de Anzobre. Tiña moito equipo, acordo, cando xogaba Chucho, que xa que anos que fora xogar un ano solo, aquí nada máis, xa non xogaran, xa se retirara do fútbol. Xogara pouco. Chuco tamén xogaba, pero eu acordo máis cando xogaba Lolo, cando xogaba Raúl, cando xogaba Emilio, o de Portajo, que xogaban tres do Portajo, o porteiro, a máis o chaman Pelé, e despois aquí xogaba Sandy, xogaba Benbaré, de Loureda, aquí xogaban dous, xogaba Collazos, de Callón, Machela, xogaban, tiñan un equipazo, Raúl, e Miraso, que vivía en Loureda, agora está en Paiosaco, tiña un equipazo moi bo, e acordme de todo eso. Un gran xogador que tovemos, que o visitastes, que é Lolo, Manuel Maceiras, Cedeira Maceiras, era central. E me acordo no campo do Paiosaco, na Porta Santa, o Paiosaco tiña un equipazo, pero tiña un equipazo. E nosotros íbamos tamén, tiñamos moi bon equipo, e enfrentámonos ao ganar ali era casi imposible, casi era imposible. E me acordo que o Paiosaco metiu 4 goles, e o Catuxa empatamos a 4. Eses 4 goles foron marcados por Lolo. Era un central con moita forza, un bon toque de pelota e boa colocación. Eso era. Naqueles domingos de fútbol dos anos 60, cando o Catuxa xogaba como visitante nos campos da Bisbarra, campos pouco acondicionados naquela hora para a práctica do deporte, a afición tamén se desplazaba co equipo para animar aos seus futbolistas nuns partidos nos que, de cando en vez, saltaban chispas cos seareiros e xogadores do once rival, uns feitos que, ocasionalmente, tamén acontecían no propio terreo de xogo da entidade que presidía Luís Durrilón.
O fútbol era todo. Era todo naquele momento para toda a xente que había por aquí adiante. A Catuxa era un viveiro de xente que lle gustaba o fútbol. O sea, a xente tiña polo fútbol aquí unha afición tremenda. Home, recordo unha vez, fomos xogar a Callón, 2 ónibus atacados de xente, íbamos de pé. Bueno, a xente que iba a ver o partido dos xogadores íbamos sentados. Iba os xogos de campos cunha gaita que tampouco sabía tocar, e uns 5 ou 6 con unhas follas de bacalao colgadas. Depois estiveron comendo no bacalao no campo da costa. Arteixo, en cada esquina había un equipo de fútbol. Empezábamos por Meicende e terminábamos en Larín. Non xoguei, pero gustábame moito. E íbamos a todos os sitios, foramos a Lañas, a 50.000 sitios, a Pastoriza, co Catuxa. A mí, eso, que me gustaba ir, pero gustábame o fútbol. E se iba a Peixaco, que se iba eu que sei, a sitios de lonxe, aí vamos as mulleres, e reñíamos unhas cas outras. As daqui, nós, porque nós volvíamos polos nosos, non? E elas, as outras volvían polos outros. E nós discutíamos. En Peixaco, tuveramos unha agarrada, meu fillo. Mi má. Ali unha, porque a min hasta me dixo, anda que Raúl foi para a Catuxa porque eu non quixen. E dixen, quen lle dixo Pilar, quería lo traer para Peixaco. Mira, que non sabía eu, quería lo traer para Peixaco. Pero bueno, a ese balón, cando viña para o aire, eu xa temblaba. Para onde eu dai de cabeza, eu xa o pasara. E cando estaba mollado? Porque era un balón que tiña, era de mallobas. E os campos, o campo había que velos, ou tiñades que velos vos. O campo da costa que era de Callón, do Club del Mar, que estaba a 2 ou 3 kilómetros de Callón, lá no medio do monte, ibas en coche e viñas no coche. Pero saías do coche e metíaste no campo, e xa con ver o campo, dixiste, bueno, pero isto que é? Isto é para que un tractor e daralo, porque aquí todo era gravilla, todo era ali, que ali desfacías. O mellor campo era pequeno, pero era o do Larache. O campo da Brea, pero no campo do Seiro, ali había unha pedra no medio. Había un rejo. Unha pedra. É como se foran, sabes, nos prados que facían rejos para que a agua correra, para que se dividila para os lados. Pois no campo do Seiro facía igual. E no Arteixo, nos cavalos, cando nos juveniles, nada, ali enterrabas as tardes. Xa chamaban ao campo, xa vía o nombre que era. Despois a lavarse ao río. Ali non había ducha ni nada, ao río. Pero era o que había. Campos malos, balóns malos. Nós o partido de Mados tiñamos era cando viña aquí o Sueus, o Peixaco, e o Larache, incluso. Eu non queira, claro. Pero máis era cando viña o Peixaco, teria moita xente que ia aquí, daquela, que era moito partido. E o Sueus tamén. Ti non te acordas que o Peixaco viñeron tirar bombas aquí? Porque claro, aí o rollo viña porque o Peixaco xogara aquí con nós. E ganaran 2-1. Entonces, no mes de darlle os puntos ao Peixaco deranlos a nós con razón. Porque xogaron 20 minutos con 11 xogadores. E Varela, como estaba preparado, chamou en que minutos expulsou ao porteiro de Caión, que era Miguel. Entrou o porteiro, a máis seguiron con 11, e tiñan que retirar un do campo. Aquí dunha vez veu a policía, a Guardia Civil, que veñan a xogar o Seiro, e viñeron aquí ao campo, que me acordo ben, Varela que falleciu, Casas non sei se falleciu, e viñeron aquí e formaron un galeo aí. E o árbitro era de Peixaco, tal Varela. Entonces, o árbitro non sabía o que había que facer. E eu era o delegado do campo, e dixen eu, mira, eu tiña aquí un reglamento que eu traio para o campo a mal brazalete. Dixen eu, mira, aquí hai isto. E dixen a Guardia Civil, oiga, ustedes para afuera, ao lateral do campo. Ustedes van a tomar aquí cando eu chame. E usted que manda ten aquí, dixen eu, máis que ustedes. E dixen, bueno, nosotros non estamos ao alcance deso. Dixen eu, bueno, pois ustedes están aí, se o seu chaman, se o público se mete ao campo, é outra cousa. Pero eso é un follón que hai entre os xogadores. E ustedes non teñen que pisar o campo para nada, aquí mesmo. Cos suevos houve aquí un lío terrible. A Costa, cando lle deron, que era o presidente Luís, que morreu tamén, deronlle con unha pedra
e tamén con marchar con... E despois, cando nos tocou de ir a Suevos, todos estaban enfermos. Sabes cantos xogamos? Non te mito nada que eu acordo ben. 7. Bueno, a Suevos eu ali nun partido non foramos porque, joder, tiñan as xoradas. Foramos 8, non máis, ou 10. Tiñan xoradas, joder. Eu fora, Antonio tamén fora. Ti non te acordas dun partido que foramos que estaba o campo lá abaixo de todo. Sí, un campo. Ali tamén íbamos a pé, cambiábamos no bar de Villaverde. Despois, abaixo, xa estaban as vellas sentadas por aí, que había un carreiro e con pau, Estaban cos paus para que non se pisara que iba ali, hombre. E acórdame que ali xa que sempre pitaban un árbitro que estaba en Nimo. Sí, pero era o árbitro. Ali non había quen ganara. Pitando ese señor non había quen ganara. Pero tamén a persoa que comía ese señor ali, depois a jugar o partido. La verdad es que yo de los árbitros no tengo ninguna queja. En todos los partidos que hemos jugado, pues, los árbitros se equivocan igual que los jugadores. Los árbitros han tenido actuaciones que, bueno, unas veces beneficiaban a uno y otras veces a otro. Pero verdaderamente no se puede hablar mal de los árbitros porque realmente es lo que es. Estamos xa na tempada 1966-67. Nesta campaña modificaríase por primeira vez, na curta historia da Liga de Arteixo, o sistema de competición coa creación de 2 categorías. Neste novo modelo de competición, o Catuxa sería, con tan só 7 puntos, o pechacancelas da Liga de Primeira División, campeonato que se adxudicaría brillantemente o Laracha, que obtería o título con 6 puntos de ventaxa sobre o segundo clasificado, o Paiosaco. Sí, vexamos, que descendemos, non había máis para baixo, non había. Entón o presidente entrou no vestuario Liceo, non? Que era moi simpático. E pois así empezou ele. Bueno, vou-vos dicir unha cousa. Se o balón fora cuadrado como o Río Bermús, apuntaba dixe nunha esquina, pero como é redondo, olvidadvos. Non xogades máis. O equipo cando descendiu, aquí houve un desbarajuste total, foi total. Empezouse a fichar xente, pero despois a xente non aparecía. Despois incluso algún partido, creo que nos meteron algún partido pola semana, non aparecía a xente para xogar. Con Larín tuvermos que xogar un día pola semana, que non sabíamos que había ese partido. Isto empezou a ser un desbarajuste este equipo. O que se baixou o segundo, non me digas por qué, pero isto empezou a funcionar moi mal. Ese foi o desfeita de moitos equipos, porque houve equipos que, ao vir ese pequeno reaxuste de primeira división, segunda división, moitos pois, non quixeron seguir. Moitos pois, devaluáronse, os xogadores que algún equipo tiña un xogador bon, dicía, eu prefiro xogar como agora aquí a nivel nacional. A ilusión dun bo xogador é xogar na primeira división. Entonces aquí iso foi unha desfeita que nunca debiu pasar o que pasou. Non había esa ilusión, non había ese caché, non había. Entonces a afición e os xogadores, claro, pois viñémonos abaixo. Manuel Vilas Carracederó, tesorero do Catuxa. Cando ele colliu o Liceo Cambón presidente, non sei se había os cartos que había de empeño, non había un duro, nin para pagar aos árbitros. Terminamos con 3 puntos ou 4 na máis, pero cartos nunca tantos houve. O ano seguinte comprouse o vestuario todo novo. E dixo Eliseo a Suso, ahora se podemos comprar as botas. O equipo xogaría a tempada 1967-68 na segunda división xunto ao Atlético Arteixo, Bens, Campanal de Loureda, Clube do Mar de Caión, Larín e Suevos. Unha segunda que gañaría o Clube do Mar e na que o Catuxa quedaría subcampión. O Catuxa en segunda división, pois, de entrenador, estaba Leal, o irmán da madriña. Non sei en que campo foi, creo que foi no Doceiro, Mandaronlle un pase, empezou a correr, andou frenada, enterrouse na silveira. Pepe, saliu todo rascado así. A meu pai rompían os cristales e entonces, pois, algún día xa colliu o balón e quería cortar o balón. E nós dicíamos que non corto o balón porque despois non temos para xogar, non? Ali da casa de Rolando, que era a ventana, que daba moitos cristales e rompemos só. Cada balonazo que iba a romper cristales. E mirou, o xogador este tirou un tiro
E pasoulle por encima da portería, pero estaba só diante do porteiro, non? Empecé ele. Mirou para a bota e dille Liceu, non mires para a bota, que non hai un duro para a bota. E dixenlle meu pai, vente ao partido que vouche dedicar un gol. E o día que fomos expulsaronme. O feito de que o clube competira na segunda categoría da Liga de Arteixo non sería impedimento para que a rapazada e a xuventude local continuara xogando de xeito multitudinario no campo da aldea, xa que, a parte dos bailes e festas que se facían por aqueles días, o fútbol era dos poucos divertimentos que naquela hora tiña a veciñanza da Catuxa. Traballar aos domingos xogar ao fútbol era a diversión que había. Non había outra diversión. Ibas para o campo de Rolando, do Crecho, da de Rolando, xogábamos 30 contra 30. Aquela era unha mina, pasaba lo en grande, non tiñas un punto duro, pero non estaba deixando de ir para aí para arriba. Bueno, eso era... En aqueles tempos era a única diversión que tiñamos. Entón, cando había partido, pois alá íbamos todos os rapaces, porque aquí non había medios onde puderas ir, nin nada, nos reuníamos todos ali. Pasábamos horas e horas aí no campo, xogando uns contra os outros. Os domingos, antes non había sábados pola mañá nin pola tarde estar aí no campo, non? Os domingos, eso das 11 da mañá ou así, e botábamos hasta as 5 da tarde, tranquilamente, chamámonos para comer, pero nin comida nin nada. O fútbol era o mellor que había. O fútbol é o mellor que había. E xa digo, viñamos xogar todo, depois de acabar o partido, quedábamos aí xogando hasta cerrada a noite. Os outros rapazes todos, que éramos rapazes. Acabábamos o fútbol, por nós deixámonos o balón, de levar o balón para baixo, deixámonos o balón aqui e xogámonos co balón, aqui no campo. Outra divertición non a tiña. Non me costaban duro. Os playeros como hoxe nos teño, pero tiño, algún tiño. Pero, mira, acababas de comer e ibas pola tarde para a Catuxa, estabas deseando chegar. Iso era unha gloria. Iso era unha maravilla. Hoxe importa iso un carallo. Pero daquelas sí. Boa. Iso era... Era unha relación boa entre nós os nenos xogando. A veces non lle prestábamos atención ao partido porque, quitando rapaces que sí, que lles tiraba máis, pero nós as nenas era por estar ali e ter un motivo para xogar. E logo despois, cando marchaban os xogadores, nós seguíamos no campo. Seguías ali xogando aos típicos xogos dos nenos que había en aqueles tempos, que non... As nenas poñíamos ao mellor por un lado, os nenos por outro, bueno... Unha vez rematada a competición ligueira da tempada 1967-68, os dirixentes de todos os equipos da chamada Liga Zona de Arteixo cambiarían de parecer en torno ao formato competitivo que integraban. Foi por iso polo que aqueles directivos solicitáronlle á Federación Galega a unificación da primeira e da segunda, solicitude que o ente federativo aprobaría dando paso á creación dunha liga de 15 equipos, que era a suma total dos clubes federados que naquela hora había en Arteixo e na Laracha. Outro dos grandes acontecementos que se celebraban cada ano na Catuxa eran os partidos entre os casados e os solteiros da aldea, lendarios enfrontamentos nos que o equipo perdedor facíase cargo dos gastos da mexillonada que se organizaba en cada edición. Iba Antonio, o xogador lateral, o de Pirinete, viña Tratoro. Iba Luís, que era o presidente, iba Juan, Jaimito, que eran dos hermanos, que eran primos. Iban colleri. Iban 3 ou 4, cada vez a marea, collían, antes xa de baixar a marea, xa iban a coller os mexillóns. 3 ou 4 sacos, ou 2, bueno. E despois quedaba Antonio de ir a buscarlos co trator. Iba Antonio, máis ou menos, de ali a 2 horas iba, e traía a Antonio o saco de aquí, para a barra de aquí. Aí, Aurora, cocíos. E aquí a dueña, que era a Aurora, cocíos. E nós, mentras íbamos para o campo, o que perdía, pagaba pan e viño. E os mexillóns, pois, xa eran dados. Xa eran dados. Entón, pero ao final, entre todos pagábamos todo, entre todos, pasábamos todos de maravilla. Despois da Liga sempre xogaban o típico partido solteiros con casados. En Semana Santa, ou o día da festa, ou tal, sempre xogaban un partido así. E despois ibas para ali e facíase unha festa entre todos, así.
había unha rivalidade criminal, nos partidos solteiros casados, bueno, unha vez a Varela pensei que lle pegaban, que estaba arbitrando, pensei que lle cilindraban, mi madre, que lo era criminal, sí. E vamos por exemplo, aos mexillóns, ou facíamos mexillonada, cando era a antigua, non xa no bar daqui de Xaquín, senón onde vive agora María Luisa máis Vítor, o do Carexo, que tiñan ali un ultramarinos, e ali no sótano, ali facíamos as mexillonadas e todo eso. E despois aquí no bar, pois temos feito tamén moitas churrascadas. Ou mesmo un día da festa, pola mañán, a medio-día, ou cando era o Jueves Santo, cando era o chimo de mexillóns, os solteiros contra os casados. Iso facías abaixo, porque os de Leis tiveron o bar abaixo antes. E facías abaixo no baixo da casa. Ali era onde se facía abaixo, ali teño feito cada mexillonada criminal. Ibas aos mexillóns, traías 2 sacos ou 3 mexillóns e facías ali. A tempada 1968-69, a da reunificación das dúas categorías, sería unha loita entre os 3 equipos do Concello da Laracha por facerse co título. Título que finalmente gañaría o Paiosaco. O Catuxa quedaría situado no posto 12º con 18 puntos, por diante do Larín, do Peñarol de Lañas e do Pechacancelas, o Atlético Arteixo, que tan só faría 8 puntos. Xoguei de extremo no Catuxa. Xoguei en un partido lateral, pero resulta que, por circunstancias de portería, un día fomos xogar a Callón, non había porteiro. E faltaban a mitad das fichas dos xogadores que xogaban habitualmente. E daquela, coño, quen quere xogar de porteiro e tal. Tíamos un porteiro aí do Portago que ese día non viñera. E quen quere xogar de porteiro? Pois xogou eu e tal, xoguei de porteiro. Mal, fatal. E despois empecé a xogar de porteiro. Xoguei aquí no Catuxa 2 temporadas de porteiro. Estábamos no campo da Catuxa. Entón, estábamos no banquillo. E daquela dixe, eu tamén estaba de suplente, e dixe Varela, Rolando, vas salir, e empezar Rolando. E dixe Varela, oye, que non vas cavar, vas xogar ao fútbol. Era un pantalón que me fixera a miña tía Emilia, unha costureira a dali do Alto Arteixo. Porque, claro, aquí os campos eran moi complicados, e chándales non había, Entón, joder, teño que xogar con un pantalón tan corto que nas areias se poría tal. Fíxomela un pantalón largo hasta a rodilla. Bueno, aquilo era unha cousa de loco, xogar que te vía con aquel pantalón e tal, pero a mí que íbame de carallo aquel pantalón, E puxeron o cume de Polete, por eso. Que tiña un porteiro os antes da Plata que chamaban así e quedou o nome así, o cume, para sempre. Nós xogamos con Rizo, con Raúl, con Marcelino, con Cullazo. Nós xogamos no medio deles, que xogaban ben ao fútbol, xogaban ben. Sabes o que había? Que non había maldad así entre os xogadores, entre o contrario, non había... Naqueles últimos anos da década dos 60, nos que Arteixo empezaba a cambiar a súa fisionomía co asentamento das primeiras fábricas do polígono industrial de Sabón, varias veciñas e veciños da zona, entre eles algúns antigos membros da directiva e da plantilla do Catuxa, víranse na obriga de facer a maleta de emigración onde, nos seus momentos de lecer, seguirían mantendo contacto co mundo do deporte. Ainda xoguei en Inglaterra con 40 anos, nunha peña italiana. Ainda non era dos máis malos. Metíamos de cada pasado aos ingleses, un pueblo aficionado, E xoguei ainda ali, tuve 10 anos, e xoguei ainda 3 anos ali, hasta os 42 anos, que me viñan de volta para aquí. Marchei para a Holanda, non conocía a nadie, ou máis nadie comigo. Xoguei, tiñei feixe de fotos aí arriba. Tiño feixe de fotos de Holanda, Bélgica e todo. En Holanda, en Bélgica, en Francia, agora non vou a ningún lado, pero daquela... E agora, gracias á paja que estou curando de Holanda, senón cada aquí estaba jodido. Xogaba o Atlético de Madrid en Bruselas, co Bayern de Múnich, no 74. Alquilamos un monobús deses pequenos, porque Holanda máis Bélgica como aquí España e Portugal. E fomos ver o partido. Empataron a unos. E chamamos á fábrica e dixemos, tedes que darnos 2 días máis que hasta viernes non volven a xogar. E déronnos. Pasámoslo. Fomos moito non vimos, pero pasámoslo. Onde está agora Pillemón, cerca. En Inglaterra, onde eu estuve emigrada, pois sí, as mulleres eran moi deportistas. E bueno, traballadoras non eran moito, pero quen iba a traballar éramos os emigrantes. Pero despois sí, deportistas eran, E chegamos á tempada 1969-70, a última que o Catuxa xogou como equipo federado.
Por mor das novas exixencias que a Federación Galega impuxera por aqueles días en todas as categorías do fútbol aficionado, esta sería, por non ser quen de poder afrontalas, o fin da viaxe, o fin da aventura na competición oficial para varios equipos de Arteixo e da Laracha. O Catuxa, naquela despedida como equipo federado, ocuparía o 10º posto da clasificación, deixando para o recordo a vitoria ante o Penouqueira por 2-1, conseguida na primeira xornada da competición, e a derrota por 3-4 ante o Seiro, que foi o derradeiro partido que a Sociedade Deportiva Catuxa xogou como equipo federado. E pouco máis, despois acabouse aquela temporada e foi cando fixeron as revisións esas e xa non houve máis. O campo seguiu toda a vida hasta que deixamos nós de a Peña e... O Catuxa desapareció porque non daban terreno para baixo. Non lle deixaban o terreno de baixo. E por iso o campo non daba os metros. No ancho ainda pasaba, pero para baixo e foi a forma de desaparecer. Se non desaparecer, ainda había o Catuxa. Se non fora o terreno, aquilo que era iso de aí, me parece que non daban, non chegaban os campos. Así pasou a varios tamén. Por o asunto de que non había metro no campo. Houve unha revisión dos campos, non? Entonces non o deron por válido. Cando deixou o Catuxa de estar federado xa. E despois foi cando veu isto das normas de que puña a federación que había puñan todo no campo, as duchas e todo eso. É claro, como non había, pois non se podía, pois os campos non daban tampouco o reglamento, pois acabouse todo o fútbol modesto. Porque non había campo, non servia o campo. Non daba o largo bastante. E tuvo que desaparecer por iso. Eu creo que foi o campo, claro. E outra, nese momento que non había organización. A ver, a federación en calquer momento aparecíanche por aquí, aparecíanche o martes, o miércoles ou o jueves. Facían como da contribución. Creo que con Varela creo que quedaran Samuel e Varela de estar cos da Federación. Samuel creo que aparecera aí, Teño así un vago recuerdo que Samuel aparecera, Varela non aparecera. Pero claro, Samuel, que iba a facer? Foi, xa che digo, foron medio o campo e... Tras non ser quen de cumprir os requisitos da Federación Galega de Fútbol, o Catuxa deixaría de ser equipo federado e convertiríase nunha peña, xogando como tal durante varias tempadas nas ligas que se organizaban na comarca. Depois entraron en peñas, que ainda xogaba o Grofo, Parada, todos esos, en peña xa. Pero o fútbol federado debiu terminar por aí, non sei, nos 67 ou 68. O cargo sí que non lembro o cargo que tiña, pero sei que meu pai estaba metido na directiva, penso que algunha vez fixo de delegado, porque hai unha carta donde por un partido que o sancionaron, el escribiu á federación, que está feita do seu puño e letra, dicindo que era injusta esa sanción. A peña debémosla formar no ano 74-75. Votamos tamén, ainda votamos ben tempo. As peñas, votamos 8 ou 9 anos, pero despois, claro, a xente cansouse, porque, aparte deso, moita xente pensa que estás no evento ese, que estás por negocio, que a desentendes. E despois foi cando quitaron, deixamos o campo, venderon-no, e entonces foi cando fixeron, bueno, os teles tardaron moito tempo en facelos. Cando acabou todo, devíamos xogar para aquí, Ainda somos aquí o time, cousa de peñas, fomos a peñas. Uns anos despois de que o Catuxa deixara de ser equipo federado e empezara a xogar como peña, o fútbol feminino daba os seus primeiros pasos na aldea con aqueles lendarios partidos disputados a finais da década dos 70 entre as mulleres casadas e as solteiras do lugar. Acórdame que fora pola festa do Santiago, comentaran de facer un partido de solteiras e casadas, e nós encantados da vida. Quen isto empezou foi Varela, e nós encantadas da vida. Salimos ao campo que parecíamos nós mesmas. Entonces, pasámoslo bastante ben. Entender, non entendíamos moito de se éramos central, nin se éramos defensa, nin se éramos nada. Corríamos polo campo adiante unhas atrás das outras. Con decirle que mi esposa, que también participaba de esto, no había tocado un balón en su día
pero cogió tal afición porque me acompañaba a todos los partidos, porque participaba en todas las reuniones, en los partidos que se celebraban amistosos, entre mujeres y solteras contra casadas. Se ha creado una afición muy grande en la Catuxa. Fóramos eu, a Amelia, Pilar, Pilar de Vázquez, Esther, Pura, Carme de Zoqueiro, que foi a que lle deixei o sitio, Malocha do Churrillo tamén, pero Maruja de Lial andaba de liñera. E xa seríamos as 11, as casadas. Ahora, despois de solteiras, eu creo que foi Jolita, Armando e Luisa, a ver, Nelita, que tamén estaba, me parece. O primeiro que levei xa foi unha patada que me deixaron temblando, que non me deu tempo a repetir a nadie. E ao pouco tempo caime a segunda na mesma perna. E despois, aquí miña cuñada Maruja xogou, pero Pura xogou de porteira. E pónselle Maruja, me cago en tu madre, quítate me dice, anda, déxame marcar un gol que te mato. Era aquela... Pasámoslo de pería, pois fomos a unha cena. Tuvemos unha cena. E ali acabamos de rematala. Unha pegou unha hora, outra, e os homens na casa. Bueno, foi así un partido un tanto anecdótico, porque non era esperado, era polas festas daqui patronales do pobo. Non sabíamos moi ben o que facíamos, porque íbamos todas xuntas, un pa un lado, pa outro, pero bueno, o pasamos ben. E foi un momento que a xente tamén lle chamou moito a atención, había máis xente de outras parroquias, de outras aldeas, como podía ser Figueiroa, o Roñal, a Catuxa, a Pedreira, estábamos todos aí un pouco unidos aí. E, bueno, pasámoslo ben. Porque aquí non nos olvidemos, aquí todas as Semanas Santas, o Jueves Santo, había un partido de fútbol entre casadas e solteiras, que ás veces coincidía nai con filla. E tiña un glamour, tiña unha afición, algo impresionante que a xente lle gostaba ver, non? E, bueno, no campo de fútbol tiraba hasta dos pelos, porque todos querían ganar. Pura era o masajista, pero Juan, como era tan bromista, empezou a correr polo campo, e entonces tirouse. E vai Pura foi correndo co maletín, que hasta non era un maletín, que era un cesto, encolleu a tirouse en riba da Juan, e que che pasa, Juan, que che pasa, Juan, masajeando en Juan. Pero a Juan masajeábano por zonas que ele non quería, porque os dous eran do que non había. Entonces aí foi gracioso, tuvemos tanto público como se xogara ao relámpago da Catuxa. Foi demasiado. E aquela semana toda, tantas vellas no río, como en todos os sitios, acordábanse do xogar das mulleres que debíamos seguir xogando máis tempo. Pero aí acabou. Corrín canto quixen, levei patadas, e dei patadas, sí, estuvo todo moi ben. Eu xoguei a primeira parte e deixei a Carme, que non veu, a Carme a do Zoqueiro, que ben a conoces, a de Samuel, non? Porque me fastidiaba, todas queríamos, e ela tamén quería xogar, e non tiña sitio, e eu deixei-o. Pasámoslo moi ben, e estivemos moi ben, e moi contentas, bueno, moi ben. A mí non me quixeron poñer, ou non quixen xogar, non me acordo ben. Entonces, dixeron, bueno, ti andas ca bandexa polo campo adiante a ver o que xuntas para a axuda, non, para a axuda do equipo, pero a xente daquela non che daba, non daba. Claro, aburríame porque dicía eu, Dios mío, nadie quer dar nada. A ver, dado unha axudiña para o Catuxa, que fai moita falta. Pero non había maneira. Despois puxeron unha copa na bandexa para que se vira cando quitamos a foto. E moi ben, pasábase moi ben, divertíamonos moito. A min encantábame, a min personalmente encantábame. Íbamos, ainda que non xogábamos, pero era monda o verlas correr, e o ver que... Me cago, dicían calquer cosa, me dices unha patada, bella. Estaba moi ben, e a min encantábame. A min, ojalá, ainda seguira hoxe. Acórdome que rimos un lote, iso é o que me acordo. Hoxe, daba gusto velas xogar.
non tiñan o estilo de darlle da cabeza como home, non? Porque claro, o balón non eran balóns como son hoxe, foran os balóns que son hoxe. Moitas veces corrían echaban antes co balón, pero corrían. Salimos da cena que comenta Pilar e chegamos ao baile que había no que é hoxe a peatonal. Fomos rematar, que hasta íbamos unhas agarradas nas outras, como se leváramos moita borrachera. Beberamos pouco. Pero unhas agachadas nas outras pola carretera pasando moi ben, pero así que chegamos a donde os homes. Houve algo de que ao mellor que lles dixo ainda vindes. Foi o máis bonito para recibirnos. Pero íbamos contentes e íbamos encantadiñas da vida. Non pensábamos no que tiñamos na verbena esperándonos. Aquel día tocounos a nós. Ainda incluso, se eu puidera correr o de solteiras e casadas, eu sería a número 1 de apuntarme para ir. Porque me gusta toda a diversión que hai. A min encanta. Me vexo todo bastante ben. Eu o que me acordo é que en 3 ou 4 días eu as escaleiras tiñas que subir de rodillas. Que Pilar non subía, as pernas a que la mataran. Quería ir despensando. Bailamos, despois chegamos a Arteixo, tamén iba a haber baile, ou xo había xa, que era a festa, de maravilla, de maravilla. Eses tiempos xa non volven para nós. Aquel enfrontamento entre as solteiras e as casadas da aldea fora arbitrado pola madriña da entidade, María Balbís, máis coñecido co alcume de Maruja de Leal, unha muller arroutada, de carácter, chea de enerxía, de forza e de vitalidade que, durante os anos de vida da Sociedade Deportiva Catuxa, foi a súa principal seareira. Unha gran mujer que era Maruxa de Lelo, se llamaba esa allí, que tenía una gran afición. Era la madriña de todos los equipos de la zona de Arteixo, del Payosaco, del Arteixo, del Catuxa, de todos. Miña nai era unha persoa que tiña moita forza de voluntad e a súa afición máis grande era o fútbol. Eso podía estar moi enferma, pero sempre tiña o seu momento para acudir a ver un partido de fútbol para ver o seu neto, que foi a máxima seguidora del. Non sei se era por esa afición que antes non era moi doado que as mulleres que lles gustara o fútbol. Normalmente, antigamente, as mulleres dedicábanse ás labores da súa casa, pero non a seguir os partidos de fútbol. E ela, pois, aí estaba metida. Meu pai tamén era directivo, e entón, ela aí, sempre ao pé do cañón. Do Catuxa como aficionada e seguidora, pero a madriña nombrárona no Atlético de Arteixo, porque ela empezou aí, porque era cando xogaba o meu home, Parada, aí, entón, como seguía sempre, pois os xogadores de mutuo acordo decidiron nombrar a madriña, e todos lle chamaban madriña. De feito, ela, cando era pola Pascua, facíalles as tortillas, aproveitaba o partido que coincidira de xogar na casa, levaba as tortillas, levaballes o roscón con queixo. Ao remate do partido, pois, tanto os xogadores como directiva e algúns aficionados máis así, estaban todos ali reunidos tomando eso. E aí, daí veu o nombre da madriña. Entón, futbolísticamente, a conocían nos campos de fútbol pola madriña. Ela dicía, hai partido xa que ven, xa... Era como unha festa para ela o que houbera un partido, non? Entón, non perdía nunca. Tuvo momentos de estar, en esa época non, pero despois, posteriormente, de estar moi mal, ela seguía indo aos partidos. Entón, para ela, o fútbol era como che diría eu, como se fora un alimento, lle faltaba algo, unha droga. A súa maior afición era esa. De feito, nestes 2 últimos anos que non podía ir ao fútbol, non o pasaba ben os domingos. Cando decía, pois non podo e tal, aí tocaba ya a fibra. Coa venda dos terreos que ocupaban o campo do Castro e a desaparición do bar de Xaquín, tantos anos sede social da entidade, o fútbol diría adeus neste lugar do concello de Arteixo. O fútbol pasaría por ali como un raio chamado Catuxa.
pelota era casi como o pan. Sin pelota non se vivía. Para mí foi todo. Non había outra cousa. Non había que non había outra cousa. Non había outra cousa. Non había outro deporte. A mí el fútbol me ha dado todo. Me ha dado una gran satisfacción. Pois para min un recordo daquelo. Un recordo que sempre o tes aí, non? Causoume moitas alegrías o fútbol. Moito. E foi precioso a época esa. Sí. En aqueles tempos era a única diversión que tiñamos. Entón, cando había partido, pois alá íbamos todos os rapaces. Ainda incluso, se eu puidera correr o de solteiras e casadas, eu sería a número 1 de apuntarme para ir.